El BNG presenta una moción en el Senado para la creación de un tren de cercanías en la provincia de Ourense que comunicaría las villas de Ribadavia y Carballiño con la ciudad de As Burgas, así como diferentes áreas de influencia de la propia ciudad entre sí. Asimismo, se pretende que Fomento estudie la posibilidad de ampliar esa comunicación a través del ferrocarril convencional con los municipios limítrofes como Taboadela y San Cibrao das Viñas. O que pedimos é unir a través dun servicio de cercanías Ribadavia e Carballiño con Ourense, que a estación intermodal da Ponte. A partir de aí, desde a estación intermodal da Ponte e a través da trama ferroviaria que discurre por a cidade, unir esta estación intermodal co campus universitario, con esta propia estación de San Francisco no que nos atopamos e co complexo hospitalario. E incluso demandamos que se estudie a posibilidade de ampliar este servicio aos concellos limítrofes de San Cibrao e de Taboadela para darlle servicio aos residentes que viven neses concellos, pero sobre todo aos traballadores do polígono industrial de Pereiro de Aguiar, da futura estación de mercancías a situar en Taboadela, do polígono industrial de San Cibrao e do Centro Tecnolóxico de Galiza. El BNG también recalcó que ahora es el momento de debatir sobre este tema. Pérez Bouza incidió en que comunidades como País Vasco, Valencia o Cataluña están impulsando el transporte ferroviario de cercanías. Non podemos esperar ao 2015, cando chegue o AVE, para ver que facemos cas actuales vías. En este momento xa hai moitas cidades no Estado que contan con este servicio de cercanías, as que non contan están precisamente neste momento con ese debate encima da mesa, e Ourense non pode perder ese tren e ten que abrir ese debate. Por eso o BNG coloca isto no centro do debate político, hoxe con unha iniciativa do BNG que presentamos no Senado, que levaremos ao resto das institucións afectadas e que ademais socializaremos ca sociedade de Ourense.